Ola, benvidos a Atlántico TV. Hoxe desplazámonos á Doblada, o antigo balde sobreiro de lavadores, para toparnos coa nova xeración dos morenos. Ola, que tal? Bueno, contádenos, Antonio, parece ser que ibas a sacar novos disco, ¿no? Sí, bueno, despois de 8 anos de ausencia desde primeiro, pois habilitamos pensar que xa era hora, porque facíamos un repertorio bastante amplo, para ter posicións propias, algunha tamén recollida por toda Galicia ou para Bisbarra. Entonces, acordamos que era o tempo de registrar as obras. Bueno, contame un pouco como surde esta nova agrupación dos morenos. Bueno, eu entrei máis tarde, pero eles sobre hai 20 anos, creo que eran 4 personas da familia de os Oliveira, tanto de Manuel como de Pete, que eran 2 irmáns, pois Adela é filla de Pete, do Moreno, el é neto con nete de Manodo, seu pai, que faleceu hai 8 anos, creo, tamén era outro, que é unha prima, creo que é prima ou soviña túa, que era Araceli, tocaba o tamboril. Logo, pois, o grupo, pois, Araceli creo que deixou un pouco o grupo, non sei, se meteu en outras cousas, e logo foi cando, bueno, un día no, fora aquí tocando, a partir meu me meteron a pandereta na man e seguiu. O bombeiro, houve varios bombeiros, entre eles Juan e logo Antonio, que tamén falleceu, e agora logo entrou Alfredo. Digamos que bueno, cando apareceu o pai de Antonio, quedou unha vacante, pois... Estuvemos aproximadamente ano e medio sin gaiteiro, tirando de xente coñecido ocasional, ata que quedou o trapiso, non? E agora xa somos, digamos, todo o grupo, digamos, estamos estables, foi cando decimos facer o dispe. Digamos que esto se leva na sangre, ¿no? Por oído, claro, non. Genético. Como comezou a tocar? Bueno, él empecé con él, con cosas de familia, la quiero tener de sangre, para me rombo. Pouco a pouco foi crecendo o proxecto ata que chegamos aquí. Bueno, ti é a última incorporación, entón. O último gaiteiros, o último que este é o falecemento de Antón, Pero seguides entón tamén as que na cambia. Eu, pola miña parte, non pertenzo aos morenos, como sangue e con familia, pero sí, na miña familia, o meu avó era gaiteiro. A máis e Feusa, el foi que me inculcou a gaita, que me meteu o gusanillo aí de tocar. E, bueno, por circunstancias da vida, coincidimos mediante un artesán, bajar o Caribe, conhecémonos, pusémonos en contacto, e aí invitaron. E, bueno, pensei que seguiu ben, penso eu, non? Aquí seguimos. El, o abuelo del tocaba en moriscados en o nariz, na charanga, Los Unidos. Sí, o sea, no sangre total. Bueno, estamos aquí na plaza dedicada os morenos. Moreno realmente soy amén. Todo. Home, eu sempre decía meu pai que siente hoxe sabe que a ser todo horrendo, pero el decía perdiendo nas zonas de lavadores a xente de unha idade de máis de 50-60 anos, todo o mundo asocia os morenos de lavadores como folclore. Eran como os Beatles, digamos, da época, na parroquia. Este novo disco, que temas ten? Que nos parece por este novo disco? Sí, pois mira, ten un 90% propio, despois tamén tendremos homenaxe aos morenos con dúas quetas deles, seguindo a súa estela, tamén no sistema, un sistema do alias aí recollido deles, e logo tamén unha media vixia de recolleito, digamos. E as composicións propias tienen como é? Bueno, esas saen do laboratorio da casa, a veces facendo exercicios mecánicos, pois salen melodías, a que eu caisa nel no grupo. Pues ben, entonces podéis... Os compositores, os toquiritos son ellos, creo. Entonces, a maioría son de Antonio. Por eso decía antes que era hora, sabe, de registrar algo, porque había moito material. Pero bueno, estás en activo, actuades en directo, ¿no? Sí. Últimamente estamos en actividad. E cando vos podemos ver en vida? Pois mira, vamos a ter varias presentacións, pero a inaugural será este xoves, ás 6:30 da tarde, no Centro Dominicario do Calvaño, o antigo na Rua Numancia. A 6...